Aquí di que o alcalde ven de pechar dous bares. Xa lle vale o tío. Que bares eran? O Matraca e o Chupito. Pois vaya feito ten o tío. Porque o Matraca non sei, pero o Chupito non pecha antes das 7 da mañá. E hoxe ás 10 seguro que tiñan pleno no concello. Que os pechou por falta de licencia, animal. Ah, Que cabrón, non? E di tamén que os veciños protestaron porque o concello se comprometera a instalar nos locais unhas bibliotecas públicas. pois que desperdicio de local. Porque ler o podes facer na rúa. En cambio, beber... tamén. E visto, desde que o botellón se instalou na zona, o prezo dos pisos devaluouse un 25%. Guai. Non se queixa todo Dios pola subida da vivenda. Aí está. Claro. Ei, tiñamos que montar unha empresa de servizos. Alugar de botellón. Non se preocupe pola subida dos prezos da vivenda, señora. Nós rebaixámoslo en 2 semanas. Xa, pero a peña desfasa moito, E ao final o moito desfasar acaba pasando factura. Por certo, falando de facturas... A mí non me vires. Eu xa poño de fumar. E eu poño de beber. Que ratas son de ser. Se non fora por min, como sabíades o que pasa no mundo, Se non fora por min, onde estaríades agora? Aquí? Neste sofá. Bo. Ai, a ver se mañamos la tele algún día.